Boas, eu sou Lara e hoxe vou vos falar de Sen Piedade, de Pedro Feijóo. Este libro comeza con dous amigos de Vigo. Teo marchou a estudiar ao estranxeiro, pero volveu para estar coa súa moza, que deixou case un ano atrás, pero nunca a esqueceu. A rapaza non lle contestaba o teléfono, polo que decidiu visitar ao seu mellor amigo, Gordo, ao taller onde traballaba. El viu un pouco triste, polo que propuxo coller o Dodge Charger do 68 e botarse a carreteira sen saber o que todo isto conlevaría. Nesta historia hai segredos, dúbidas e silencios que non te contarei eu, senón que terás que ler o libro para descubrilos. Agora vou falar un pouco do escritor. Pedro Feijóo. Pedro Feijóo Barreiro naceu en Vigo o 23 de novembro de 1975 e traballa como escritor actualmente. Está licenciado en Filoloxía Galega pola USC. Exerceu como músico, produtor, compositor e membro de algúns proxectos musicais galegos. Gañou 3 premios, o San Clemente Rosalía Banca de novela galega no 2014 e no 2016, e o premio Xerais hai 2 anos, é dicir, no 2023. Algúns dos seus libros son Os fillos do lume, A memoria da choiva e Ninguén contará a verdade. A min este libro gustoume bastante de principio a fin, xa que ten moito misterio e a min dábame intriga seguir lendo. O meu personaxe favorito foi Tuco, xa que a pesar de ser un dos malos que vende a droga e todo iso, a min gustoume o seu sentido do humor. Recomendaría este libro a todo o mundo, en especial a esas persoas que lles gusta o misterio, a intriga e este tipo de temas nos libros. E ata aquí o meu book trailer de Sen Piedade, espero que vos gustara e que vos animase a lelo.